Imos ca información deportiva. Peperetes, Nortemar, Orión e Fixius proclamáronse campións da 25ª regata Frinsa. 40 embarcacións participaron nesta edición especial que estiveron acompañados por 3 catamaráns. A vela foi protagonista o sábado coa celebración da 25ª regata Frinsa. O tempo acompañou e o vento foi o invitado especial nunha xornada na que a competición non faltou nesta homenaxe a Ramiro Carregal Rei, impulsor do deporte náutico en Ribeira, en Galicia. A unha da tarde saíron as embarcacións que competían nas bodas de prata desta regata moi atractiva para os regatistas e o público que observou a travesía en 3 catamaráns. A regata foi un día precioso con ventiño do sur-sudoeste de forza 15 nudos, máis ou menos, e bueno, unha participación de 40 barcos, que é algo importantísimo, reunir 40 barcos de todo Galicia, sobre todo das Rías Baixas, e bueno, además foi unha regata rápida, co vento que había, con ciñidas e con popas con espí. O comité de regatas colleu percorridos que se navegaron de forma rápida e sin dificultade grazas ao vento. E ás 3:30 da tarde todas as embarcacións estaban xa amarradas e os gañadores celebrando a súa vitoria nesta recoñecida competición. Ganou en regata, ganou o Nortemar Peperete, que é do de Villagarcía, do Real Club de Regatas de Villagarcía. De segundo Orión en cruceiro regata, que é de Bayona, e logo en cruceiro ganou o Fixius, que tamén é do Real Club de Regatas de Villagarcía. O Peperetes venceu na clase regata, onde o segundo clasificado foi o Bonterceiro do Náutico Punta Lagoa, e o bronce quedou en Ribeira ao ser para o Galopín do club local. O Orión firmou unha gran regata para finalizar primeiro, repetindo o triunfo logo de gañar tamén o pasado ano na cruceiro regata. O segundo posto foi para o Maracaná do Real Club de Mar de Agüete e o terceiro chanzo subiuse ao Camping Riadarosa do Arousa Norte. E o Fixius foi o mellor en cruceiro ao rematar por diante do Pico Norte do Náutico de Boiro, mentres que o Acor do Real de Portosín pechou o podio. Bo ambiente, e bueno, independentemente dos catamaráns que saliron coa xente invitada por don Ramiro Carregal, que se están disfrutando aquí, e desde logo, bueno, pois sentir a non presente de don Ramiro Oso, bueno, que está un pouquiño indispuesto, pero non é nada grave. Para a próxima estará aquí ao pé do cañón. En representación de Ramiro Carregal estivo a súa filla, Lourdes Carregal. Houbo unha gran afluencia de público, a alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, a presidenta da Cruz Vermella local, Ángeles Mera, e o presidente da Federación Galega de Vela, Manuel Villaverde, non se perderon a cita.